A Pobra do Caramiñal segue coa súa campaña navideña con novos obradoiros que por segundo ano consecutivo poñen o foco na imaxinación e nas mans da veciñanza. Do 1 ao 19 de decembro, a Praza de Abastos será o escenario onde adultos poderán dar renda solta á súa creatividade. A Concellería de Promoción Económica organiza unha serie de obradoiros dirixidos a todos os veciños e veciñas que queiran aprender a compartir momentos nesta época tan sinalada. A actividade que hoxe vimos presentar son unha serie de obradoiros que se van realizar ao longo do mes de decembro na Praza de Abastos. Xa é o segundo ano que facemos estes obradoiros, que teñen moitísimo éxito, se apunta moitísima veciñanza, e a única diferencia que temos respecto ao ano pasado pois é a súa ubicación. O ano pasado se realizaron na Casa de Nadal e este ano pois se van a realizar na Praza de Abastos. Nos primeiros días de decembro, os participantes terán a oportunidade de crear o seu propio Rudolf de tea, guiados por Maica Gómez, un obradoiro que promete poñer o espírito do Nadal na casa de cada asistente. Despois, nos días 10, 11 e 12 de decembro, os veciños aprenderán a confeccionar grirlandas e a preparar a súa mesa de Nadal cunha ampla variedade de elementos decorativos. Unha oportunidade única para aprender das mans de Cani Juncal, especialista en manualidades de Nadal. Vamos realizar tres obradoiros ao redor de tres temáticas. O primeiro o imparte Maica Gómez, que xa estivo ano pasado con nós, unha veciña de Boiro, donde estuvo realizando un obradoiro ao redor de como se fan as bonecas. Este ano, concretamente, creo que van a elaborar un Rudolf. Despois teremos outro obradoiro con Cani Juncal, donde nos ensinará a todas aquelas persoas interesadas pois como decorar o que é a mesa de Nadal, en cuestión de guirnaldas, como se pon a baixela. A fin de festa chegará coa elaboración de deliciosas sobremesas. Galletas, cupcakes e mini tortas serán as estrelas dos obradoiros dirixidos por Carla Madrid, quen ensinará aos participantes os segredos dos doces máis tradicionais do Nadal. Pecharemos esta etapa de obradoiros, estas actividades, con Carla Madrid, que nos vai a realizar dous obradoiros donde nos ensinará a fabricar ou a facer, a elaborar o que son as galletas de Nadal. Polo tanto, animar a toda a veciñanza que se anote, todas aquelas persoas que estén interesadas. As prazas son limitadas e a inscripción faise a través do correo imposto. Cada persoa poderá anotarse nun único curso e, en caso de quedar sen praza, quedarán na lista de agarda. As prazas son limitadas, entón hai que enviar un correo electrónico a obradoirosnapobra@gmail.com para se anotar, con nome e apelidos e máis un teléfono de contacto. Tamén é necesario destacar que, en principio, só se van poder anotar a un dos obradoiros, co cal, se queren algún dos outros, pois xa pasarían directamente a unha lista de agarda para, en caso de que houbera algunha baixa, para poder avisar a estas persoas. Unha cita que, sen dúbida, está a esperar moitos veciños e veciñas e que se consolida como unha das actividades, entre todas, exitosas no marco do Nadal na Pobra do